Cambados continúa co seu plan para tentar reconducir a situación da Praza de Abastos. Tras o informe de Costas do Estado que non ve viable a construción dun novo mercado no seu emprazamento actual, o alcalde move ficha. Mañá mesmo vaise reunir en Madrid con representantes dese departamento para solicitar máis flexibilidade na interpretación da norma, unha medida que tamén afectaría a conserveiras e depuradoras. Vamos a plantearlle que fagan unha interpretación máis flexible da norma, porque a norma non proíbe en ningún dos seus artículos que unha depuradora de moluscos poida estar emplazada en zona portuaria, en zona de dominio público, como tampouco proíbe que estea a Plaza de Abastos. Son dous tipos de instalacións que son perfectamente compatibles e non só compatibles, sino que unha industria como unha depuradora que precisa unha cantidade de auga importante, auga de mar, para o desenvolvemento da súa actividade, ten que estar preto da costa. Ademais, reclama a Portos de Galicia a desafectación inmediata desta zona, o que evitaría a confrontación con Costas do Estado, unha petición pola que xa levan agardando anos. Esta desafectación foi solicitada por este pleno, por o pleno do Concello de Cambados, no mes de xuño do 2016. É dicir, vai a facer 6 anos. 6 anos que se le solicitou a Portos de Galicia que desafecten esos terrenos. Si ese traballo estuera feito, agora non nos encontraríamos con este problema. Entende o alcalde que ata que Costa reinterprete a lei e Portos desafectos terreos non ten sentido seguir adiante co plan especial. Aproveita tamén para responder ás críticas dos grupos da oposición, botando mando un informe de 2013 cando gobernaba o PP, no que se sinalaba que había usos de dominio público marítimo terrestre que non eran compatibles coa lei de costas, entre eles o mercado, o centro de saúde ou depuradoras. Donde estaban os que agora din que nós non estamos facendo nada? Donde estaban no 2013? Por que non saíron a defender os intereses dos veciños e veciñas de Cambados e das empresas e instalacións de Cambados? Porque non querían disparar contra o seu propio partido? Ben, pois iso non vai ocurrir en esta ocasión. E di que en ningún momento, a diferencia do PP daquela, porá os intereses do Partido Socialista por riba do interese xeral da veciñanza cambadesa.